Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As chuvias que caeron esta pasada fin de semana axudaron os viñedos a recuperar reservas de auga e paliar a seca que viñan padecendo. Estas precipitacións chegaron tarde, pero nun momento crucial, cando a uva precisa hidratación para engordar e madurar axeitadamente. Está todo tranquilo, a uva hasta ahora non tuvo moitos problemas, nin de mildio, nin de nada. O sea que, bueno, foi un ano bastante tranquilo en ese aspecto. A marxe de algunha queimadura polo sol, os acios nas parcelas de Rías Baixas están moi sans. Estes días os viticultores deben ir concluindo o último pase de fitosanitarios. Loitar contra a botrite ou, nalgúns casos, contra a polilla será a finalidade destes tratamentos. Pode haber algún pequeniño problema aí sobre a polilla, que hai pouco non había nada, agora xa parece que está habendo algo de incidencia, entonces, bueno, aquela xente que non tratou contra a polilla, porque como a vendime viña adiantada e case non era necesario, si que ao mellor podía revisar un pouquiño, non, se ainda está a tempo de darlle solamente ás uvas ou non. Esas polillas serán o posible foco de entrada de botrite ou abrir os seus vermes buratos na pel dos froitos. A polilla, pois, pon o viño e nace o gusano que perfora as uvas, entonces ese é o gran problema, non? Eso sumado ca presión que ten ahora mesmo a uva despois das chuvias, que colle agua está aí exercendo unha presión, pois calquer uva que este débil, con un simple orificio, vai acabar expulsando mosto para fora e vai, con humedade, pode aparecer botritis no medio do racimo, e iso pode provocar pois pérdida de colleita nas uvas, bueno, é máis o que conleva todo o que o racimo vai apodrindo. Suso Paz coincide coas previsións doutros técnicos e do Consello Regulador. A colleita 2015 será superior en kilos a do ano pasado, entre un 30 e un 40%, sempre que as condicións climatolóxicas acompañen nas próximas semanas. Aínda que existen diferenzas entre parcelas, a calidade da uva prevese tamén moi boa. Este ano afectou moito, hai unha diferencia dos viñedos de secano a viñedos de terras máis generosas, non? Por así decir. O cual as terras máis generosas fixeron un efecto, digamos, invernadero, o sea que veo moito calor e ca humedad, pois realmente eso axudou que o racimo sea máis grande, porque con calor e humedad todo vai funcionando,
e en cambio de secano resentíronse un pouquiño. Pero bueno, en general, pensando como son os nosos suelos, pues creo que realmente sí que pode estar en esos porcentaxes, ¿no? que marca o Consello Regulador. Mentre se agarda esa chegada da vendima, Suso Paz recomenda tamén aos viticultores ir marcando as cepas afectadas por enfermidades de madeira para logo na poda cortalas por separado e evitar así contaxiar os patóxenos a plantas sans. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Este sábado a Confraría do Viño Rías Baixas celebra o seu 11º capítulo con nomeamento de novos membros que se converterán en embaixadores e promotores dos produtos da denominación. A cita será en Vilagarcía. Ás 11:30 da mañá terá lugar a recepción dos convidados na Casa do Concello e a continuación será o acto solemne de nomeamento dos novos confrades no Salón García. A él asistirán noutras confrarías enogastronómicas de distintos puntos de España e Europa, mostra dos irmanamentos e repercusión que está a cadar a de Rías Baixas. A verdad que está sendo un éxito terrible porque estamos xa case desbordados de cofradías e máis de xente. A verdad que é increíble a cantidad de cofradías. Por dar alguna novedad, veñen cofradías de Italia, Burdeos, Portugal, e de Portugal tamén da Isla Madeira, tamén algunha cofradía, e, bueno, despois de España, Madrid, Asturias, por suposto, sempre nos apoia, País Vasco, bueno, é impresionante a cantidad de xente de cofradías, non? Jesús Andina, administrativo de Foz, Gema Pérez, secretaria do Concello de Cambados, Julián del Caño, técnico de Extensión Agraria de Sanxenxo e considerado un dos promotores da denominación de orixe en Rías Baixas, e María Posada, da empresa Posada Marrón Glacé, que promove a castaña galega confitada en todo o mundo, serán os investidos como novos confrades do viño Rías Baixas, xunto a embaixadora do viño de Burdeos na Península Ibérica, Elisabete Rosa Cerca, que será nomeada confrade emérita, e un confrade de honra que a 2 días do acto aínda está por determinar. A nosa función é simplemente divulgar o produto a lá onde vamos, procuramos ir a cantos sitios mellor, e ao mesmo tempo pues, tamén nos responden por vindo aquí e a coñecer os nosos viños, que é do que se trata, non solamente os blancos, senón tintos e espumosos, enseñarlle todos os viños que nos aquí temos. Suso Paz asegura que o movemento das confrarías enogastronómicas, lonxe de ficar como entidades arcaicas, están máis da actualidade ca nunca, proliferando e ampliando os colectivos que se constitúen na defensa de produtos autóctonos e singulares. O único que é antigo é, ás veces, os traxes que levan, porque son moitos basados na roupa tradicional, pero realmente a gastronomía está ao día. Quero dicir que o que é o mundo vínico e gastronómico está ao día. Entonces, esa xente de cofradías pues, suele ser xente bastante experta en temas de gastronomía e tal, entón procuran estar ao día, o sea que está moi actual o que son as cofradías gastronómicas, non? Este sábado, como anfitrións, a Confraría dos Viños Rías Baixas teñen organizada como complemento ao acto de nomeamento unha cea en catamarán pola Ría de Arousa para dar a coñecer ás confrarías convidadas a súa riqueza. Dende o entorno no que medran as uvas que orixinan as elaboracións amparadas pola DEO ata a diversidade de produtos do mar e potencialidades desta zona como recurso turístico. Seremos cerca de 100 personas, non? Que cofrades, e algún que non é cofrade, algún amigo aquí da zona que tamén se quixe apuntar, a unha cea que vamos a efectuar pola Ría de Arousa e despois nos acercaremos ao combate naval de Vilagarcía, non? Vamos a coincidir de acercarnos co catamarán despois ao combate naval, non? Para que a xente desde o barco poida disfrutar do combate e ofrecerlle sobre todo a esta xente, que realmente é un turismo que non fai ruído, un turismo dunha edad comprendente entre 45 e 65 anos, o cual vamos a intentar ofrecerlle eso para que marchen o máis contentos posible desta zona, que volvan cada ano. Unha oportunidade para apoiar o sector turístico de Arousa e o tecido económico do sector hostaleiro e hoteleiro de Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume.
Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia organiza o próximo luns no Grove unha nova xornada de degustación e maridaxe de espirituosos. Será no Casino La Toja a partir das 9 da noite. A actividade é totalmente gratuita, aínda que precisa inscrición. Os interesados poden poñerse en contacto co propio casino. Despois do éxito colleitado na primeira xornada celebrada en marzo, o Consello Regulador repite formato e experiencia. A destiladora Sonia Otero será encargada de explicar aos asistentes as características dos augardentes e licores galegos e guíalos nas distintas fases de cata. Degustaránse augardentes de Oruxo, de Albariño, Mencía e Godello, así como augardente embellecido. A degustación completarase cun aperitivo ofrecido polo casino composto por 4 pratos e unha sobremesa, nos que se empregan entre os seus ingredientes as bebidas amparadas polo Consello Regulador. A Ruta do Viño Rías Baixas ofrece esta fin de semana 2 xornadas de kayak. O sábado, aproveitando a celebración nas Deves da 10ª edición da Festa do Tinto Rías Baixas, farase un descenso polo Miño dende este concello ata Salvaterra, completando o día cunha visita a Adega Señorío de Rubiós e degustación de viños nas casetas da festa. O domingo a cita será no Salnés, cun descenso polo Umia dende Vilanoviña e visita a Adega Lagar de Pintos. Os interesados deben poñerse en contacto coa Ruta do Viño, xa que as actividades teñen un límite de 20 prazas e un custe de 15 euros. O Concello das Neves celebra esta fin de semana os días grandes da súa Festa do Tinto Rías Baixas. O sábado a partir das 12 da mañá abrirán os stands das adegas participantes e a 1 da tarde o viticultor nevense Manuel Damaro será o encargado de ler o pregón dos festexos. Pola noite a música de Pé de Ponte e Blues do país amenizarán a velada. O domingo será a última oportunidade de degustar os tintos autóctonos nas casetas. Abrirán ás 11 da mañá. Ás 12:30 a banda de música de Rubiós ofrecerá un recital na Praza Maior e ás 10 da noite clausurarase a festa. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal,
el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.